Señor alcalde, membros da Corporación Municipal, veciñanza todos destas terras da montaña o Cebreiro, visitantes, amigos, turistas e curiosos, peregrinos e camiñantes, a todos vós, benvidos a Pedrafita ao Cebreiro, benvidos a esta nova edición da Feira do Queixo. Estamos ben contentos e agradecidos. Por segundo ano consecutivo se pensou en nós, a rapazada do Colexio de Pedrafita, para o papel de pregoeiros desta festa tan singular, tan querida e tan especial. Este día no que a nosa vila se enche de xente que quere dar o mellor de si mesma. Este día que todos desexamos inesquecible. Este día no que o queixo é en especial o noso queixo e ten un papel protagonista. Sabemos das nosas limitacións. A xente nova ten moitas veces mala sona. Din que somos todo fume, que se pode agardar pouco de nós, que temos a cabeciña no móvil, que non hai cabeciña ninguna, e aínda así agardamos que a todos vos quede o sabor deste pregón. Un sabor tan bo como que deixa no padal un rico anaquiño do noso queixo. O noso queixo ten o seu aquel, o seu punto especial, non soamente pola súa forma ou polo seu sabor, senón porque de sempre foi un queixo viaxeiro. Primeiro, o carón do Camiño de Santiago acompañaba os peregrinos dentro da súa bolsa, logo cargado polos arrieiros que facía a viaxe desde Galicia a Madrid. Este manxar humilde viaxeiro, capaz de saltar fronteiras, de abrir camiños, de crear irmandade ao redor dunha mesa en tantos puntos da nosa xeografía, continúa a ter algo que ver connosco. Ofrécenos unha imaxe de como queremos ser como persoas e como povo, fronte a todos aqueles que queren construir muros e inmenizades, fronte a todos aqueles que queren fraccionar o mundo e facer da exclusión unha norma, fronte a todos aqueles que desprezan o diferente, unha fronte de queixo do noso queixo viaxeiro, do noso humilde queixo, posto no medio da mesa. Convida a falar e a compartir experiencias, a botar unhas risas, a coñecernos mellor e a relativilizar as nosas diferenzas e a valorar aqueles puntos que nos unen. Nos queremos medrar, niso estamos, ou iso xa gaira de nós. E gustaríamos tamén ver que o noso povo, que a nosa terra tamén medra conosco, que non se apaga, senón que o mesmo que a nós é cada vez máis grande e chea de vida. A Feira do Queixo representa a Pedrafita que soñamos. Un lugar onde se atopa xente a manxea. Un lugar onde xa non precisamos de redes sociais para falar con nosos amigos e amigas. Un lugar onde coñecemos xente nova coa que enredar. Iso, cada vez que hai un neno novo nos povos, alegrámonos de corazón. E cada vez que chega unha nova familia para vivir ao noso lado, sentimos que podemos seguir adiante, que na casa dos nosos devanceiros vai seguir acesa unha luz. Dá igual de onde veñan, non nos importa se visten distinto, tanto nos ten o seu acento. Agora xa son os nosos veciños, son dos nosos. Comezamos a ter preocupacións e desexos en común, retomando as palabras de Celso Emilio Ferreiro. Por enriba de todas as fronteiras, por enriba de muros e valados, se os nosos soños son iguais, como a un irmán che falo. Como un temos a patria, como unha loita a ambos. A miña mau che dou, como a un irmán che falo. Coma nós, coma o queixo son viaxeiros e así estamos todos no camiño, como os que nos precedieron de Anaco de Pan, outra máis de queixo na bolsa, desexando seguir adiante. Miramos cara ao futuro e soñamos cunha vila chea de vida, con feiras chegando, con churrasco e polvo cada 5 e 21 de cada mes, con turistas e peregrinos, con bares abertos, con escola e con médicos, con xente que traballa e goza da vida, con camioneiros que descansan e viaxan, con bancos e tendas, con queixo e con mel. E como dicíamos o ano pasado, hoxe é unha feira máis que nunca, a outra, sempre desexando unha nova tras outra, a feira é nos medros xuntos. Espera.
fita manda. Boa, feira, o queixo a todo, pero a fita manda. Última. Abre. Repetide todo lo que dices. Sí. Feliz día do queixo a todos.